hoxe os vamos a facer con fideo. Ai, que ben, me encantan, Benigno. Iso xa o sabemos, Lola. Se lle bota aceite, botalle agua aí a esa potiña. Sí, Para cocer os mexillóns, supoño. porque esta agüiña despois si aproveitámosla para facer os fideos. Claro que sí, pero hai que lle botar agua bastante, Venga. Porque senón depois queda demasiado fuerte. Por agua que non sea, Benigno. Nin por viño, que sempre lles dá un toque especial. E mexilón pa bordo. Sí, señor, trae para cá. Bueno, vamos picando algo a cebola. Mira que un tamañiño guai para facer unha empanada, para facelo como vamos a facer os con fideos, con arroz, con todo. O vapor. Con todo vai ben, con A mí todo vai encanta ben. o vapor estar así, ainda ben non empezan a ferver, abrir e a boca. Con ese saborciño a mar. Espera, se empeza a pedir a cebola. Se queres podes botar o allo, Vou a botar primeiro. Botallo porque Xa canta, sí. o sea, un guisiño, Iso rico e sinxelo. sinxeliño de todo. É moi asequible, É moi barato. Moi asequible. Moi barato, sí, señor. Que pode comer xente da bondo. Sí. E xente comedora. Aceite, cebola, allo, un pimentiño, os mexillóns, salsa de tomate e os fideos. É unha comida xa hermosa. E o caldiño de... Hombre, de cocer os mexillóns. De cocer os mexillóns. Iso vai ser fundamental, o sabor que lle vai dar. Por suposto. E co sofrito en marcha, que máis? Vamos, mirar os mexillóns, Benino. A ver como está eso. Bueno, mira. Ah, moi ben, moi ben, Mira. moi ben. Pa desconchar, xa. Ademais teñen boa pinta, Sí, veña. señor. Quen me dera xa unha tapiña deles. O É sea, un marisco maravilloso. e ainda se sigue regalando, ora non tanto como antes, porque ora os vaqueiros saben claro. valorar o traballo deles. Teñen que valoralo, entón. Pero chegaban Que é un traballo acima do importante. hombre, acima do muelle, mira, se me poderes dar unha bolsiña de mexillóns, ala, aí vai un saco ou dous ou que fixera falta. Pois crialos e apañalos dá o seu chollo. Cuidadiño que queiman. Está rico, non? Millor imposible. O pimentiño xa está. Para botarlle o tomate, Eu verdad? creo que sí. Aí está, tomate bueno, botalle aí. Le damos uns meneiños, unha remexedura. Isto vai vento en popa. A min os mexillóns gustaroncheme sempre, Benigno. Miña nai, como máis os faciera a vapor en empanada, e como os vamos a facer nosos con fideos. Ou con arroz tamén nos ten feito. Con arroz están moi ricos, Con arroz. Pois miña nai tamén o facía con patacas. Por eso xo fixemos aquí con patacas, que están moi bons. Tanto que están. Moi bons. Que sofritiño moi rico temos Hombre, aí, coa salsiña de tomate, mira, faz así, Benigno. Cheira. É o vaporciño, Cheira claro. ben. Pois mira, é o momento xa de botarlle Os fideos. remexe Ole, ben. hombre, mira ahora. Mira. Vamos a Oh, botar tamén aí un pouquiño de... azafrán. De azafrán. Perfecto. E para que se cociñen ben felices, o caldiño dos mexillóns. Que leva un pouco de viño branco. Sabes, Acordaste? sí. Mira como repenica. Mira aquela peza que di. Polo mar abaixo vai unha sartén, vai fritindo peixes, han de saber ben, han de saber ben, han de saber ben. Polo mar abaixo vai unha sartén, polo mar abaixo vai unha sartén. Ole! Brillantes, como sempre. Eso vamos a telo que 10 a 11 minutos, Pois vai, esperamos, pois Pero cando lle mexillóns falte, adentro. efectivamente, cando lle falten 3 ou 4 Mexillóns adentro. para que se mesturen aí os sabores. Sí, señor. Vale. Trae o panciño, Beni. Trae, rapaz, moi ben. Eses fideusiños que tal Vamos a van? ver como van, vamos a ver, proba. vamos a ver. A pinta é extraordinaria, mellor imposible. Chegou o momento. Están o dente. Veña. Están a botarlle O os mexillóns momento para aí. botarlle aí os mexillóns. Mi madriña, que espectáculo. Eu quedo pampo. Pois ora que nos falta o noso himno, Vale que o noso hino. pois comer. Non me claro. Bueno, Veña, eu collo o panciño na man. larpeiros veñen, larpeiros veñen, larpeiros veñen e van. Os mexillos con fideo, moi contentos comerán. Ai, cociñeiros. Mozos e mozas, estades preparados? O de hoxe un xantar de festa. Os fideos con mexilón. Hola, que cos.